Que tal? Moi boas. O prometido é deuda. Dixémosvos que o de onte non iba a ser o último programa de 2020. Bueno, volvemos aquí outra vez co retraso habitual, obviamente. Non iba a ser de outra maneira. Non pode estar Fon, xa dixemos onte, por compromisos profesionales. Vamos intentar dar a menos pena posible tanto Víctor como a mí. Que tal, Víctor? Moi boas. ¿Qué tal, compañero? Bien, todo bien. Nos vemos mucho últimamente, pero bueno, que sí, sea por motivos como el de hoy, por favor. Que... Sí, ojalá, ojalá. A semana pasada aproveitamos o parón para falar con Dani Souto, analista do Lealtad, de mirar como lle fora a ese grupo que desde Riazor.rg quixemos chamar Los Otros, porque discurrimos moito normalmente os títulos das cousas. Dixemos, bueno, pues esta semana haberá que falar do grupo dos nosos, como normalmente tamén somos bastante deporcéntricos, pois falalo desde o punto de vista dos rivales, non? Que no que vai de temporada e pola súa disposición foronse convertindo xa en amigos. Saludamos, vamos un pouco por orden, non, dos que foron pasando por aquí, non? Como se fora un All-Star, así que primeiro saludamos a Roberto Baleato do Compos. Que tal, Roberto? Moi boas. Hola, que tal? Boas tardes. Ti xa fuches dos primeiros en pasar xa. Mira que somos pouco de palabra, que che dixemos que íbamos volver a chamarte e nunca máis. Pero podemos decir, contigo empezou todo. Pues, non sei se empezou comigo, pero sí, dos primeiros, porque jornada 2, aí estábamos. Sí, pois moitas gracias por pasarte. Temos tamén a... Ai, mira, mentimos, non facemos máis que mentir, porque antes de Roberto, o noso padriño deste programa... Foi, ademais, un home da casa, como Uxío. Perdona, Uxío, que xa che falta o respeto nada máis empezar. Que tal? Moi boas. É dicir, eu xa estaba flipando, sabes? Presentando a Robert como a eminencia do programa, e a mí me chamades pa encima dar a cara cando parlamos contra o Depor na xornada 1. Claro, claro. O sea, a confianza da asco, macho. Nada, estades perdonados. Contigo sí que empezó todo, un sigo. Ahora sí, vale. Después, obviamente, también tenemos que obligarnos, porque desde la Xunta de Galicia a meter cuota do sur, entonces, sobre todo después del último resultado, tenemos que meter a un celtista, aunque él lo disimula jugando por Coruxo, como Antón de Vicente. ¿Qué tal, Antón? Muy boas. Muy boas, ¿qué tal? Canto de una celebración ese día. Durou pouco. Ata as 2 da tarde. Mira como se controla porque sabe que aquí hai comentarios. Pero bueno. Tamén un dos últimos que tuvemos aquí, ademais un bo amigo como Manuel Romay do Pontevedra. Que tal, Manu? Moi boas. Hola, moi boas. Bueno, pues aquí tedes aquí os vengadores de Riazor Televisión. Antes de nada, creo que deberíamos empezar un pouco por ti, Manu. Eras noticia, desafortunadamente, por esa lesión. Como va indo? Nada, estou ben. A verdade é que quitando para dormir, que sí que é un pouco incómodo, porque sí que doi un pelín para descansar. O resto do día, a verdade, que o levo ben. Bueno, dá rabia ver os compañeiros xa a entrenar, pero polo demais, pues, a verdade é que estou bastante mellor do que pensaba. A rehabilitación empezaste xa, ainda estás pendiente da operación. Sí, de feito, xa empecé das dúas formas. Co equipo xa empecé o día seguinte, porque xa veo o fisioterapeuta ao hospital, pero incluso empecé xa coa mutua tamén. Pero bueno, ao final creo que se van complementar un pouco. Uxío, que se nos andaba, estás de volta xa, Uxío? Ofendíose de verdad. Sí, quere marchar. Ibache preguntar precisamente, porque ti pasaches un pouco polo que está pasando Manu ahora recentemente. Teño curiosidade por saber, hai momentos, imagino que sí, máis duros que outros, pero donde os poñerías ti? Claro, ao principio da lesión, esta fase na que está ahora Manu, ou máis cando vas avanzando, se fai o ves máis cerca? Pois mira, na miña opinión, o máis duro é o período no que te lesionas ata que te operas. Porque é pois, unha especie de incertidume, non? De que non sabes... Oh.
Esto a mí xa mo dixo porque xa falei con el bastantes veces esto. Entón, sempre me decía que o peor está antes da operación, que xa pasei e que agora, pois, eso. Que ainda que é moi despacio, pois que vai indo. Así que eu estou farto de falar con él porque falo cada semana da súa experiencia. Xa, a ver se volve. Bueno, está neso. Ei, estás? Top, perdoade, será o Safari. Nada. Que xa comentaba. Nada, decía que sí, que para mí a peor época é ata a operación, que é un pouco frustración, ¿no? Porque seguramente que nin fora un xesto moi moi duro que fixera Romai, igual que cando me lesionei eu, costa asumir que vas a estar pois case pois unha tempada fora dos terreos de xogo, pero bueno, eu penso que xa operado e con tranquilidade afrontando ben unha rehabilitación. Desto pode falar ben Robert porque a súa sí que foi dura de carallo e bueno, pois aí tes un exemplo de se trunca un pouco a unha rehabilitación ou tes exemplos de que todo vai ben e con boa mentalidade. Que pasará aí, Robert? Bueno, as rodillas que son así de caprichosas, pero bueno, nada, eu non foi exactamente a mesma que eles dous. Eu fui un rotuliano e, bueno, un pouco máis agresivo, así un pouco máis tal, pero bueno, ao final resúmese casi no mismo, en que tens que estar tempo traballando e eso. A min tamén pasou un pouco como a Uxi, e supoño que a Roma tamén, que, bueno, unha vez que xa empezas a facer cousas, pois e ir semana a semana vendo que vas para diante, xa está. Sí que se nos complicou un poquinho, bueno, a mí no meu caso complicouse un pouco, pero ao final demos co kit e aquí estamos dando berra, o sea que, xa ves. Ti, Antón, ti ainda tes as rodillas de primeira man, non? Ou xa vas a ser un señor maior como estes? Están de primeira man. A verdade é que son vos exemplos, os tres, porque Romai estaba moi recente cando viu Pontevedra o Pau e tiña unha sorrisa na cara. Eso é importante porque cando hai unha lesión importante tomas con optimismo, con enerxía, é difícil sair delas, non? Nese sentido, pois, son tres claros exemplos e creo que moitos cativos teñen que aprender deles. Tiña boa cara a entrar, o salir non tanto. Pero da rodilla tuvo pouco que ver, non? Creo. Sí. Nese momento. Pois, mira, antes de empezar a falar un pouco do grupo así, o que sí que tiña curiosidade que nos falarades un pouco todos de como estades vivindo, porque nesto que se chama sempre que vos catalogan de fútbol non profesional, aínda que tedes todo do fútbol profesional, menos o que é moitas veces as condicións por parte, sobre todo, dos que organizan a competición, quería saber un pouco como estades levando día a día todo este tema de protocolos de coronavirus, que imagino que estuvechedes que volver a pasar ahora ou volver das vacacións, porque claro, nós vivímolo no día a día do Depor, ao final da temporada pasada, estando en segunda no fútbol profesional, que prácticamente a Liga proporcionaba todo, e estámolo vivindo ahora na segunda B, a cousa cambia. Se che parece, Robert, empezamos por ti, porque además vos, por encima, ainda vindes de terceira, non un equipo por estrutura, imagino que o máis modesto de todos, ou ser un recén chegados, como está sendo ese día a día, notas moito cambio con respecto á temporada pasada, por exemplo, que é máis inmediata? Sí, bastante, non? Bueno, non xa co tema do playoff, xa se fixo todo protocolizado, con bastante cuidado e tal. O Concello de Santiago está bastante encima, como San Lázaro pertence ao Concello, pois temos unhas normas sempre que cumplir, hasta fixaron ventanas no vestuario que está dentro do estadio, pero abriron para ventilar. E bueno, pois agora temos o protocolo de segunda B, que vamos facendo test todas as semanas. Por exemplo, a semana pasada, bueno, a última que tivemos Copa tamén, fixemos o xoves para xogar contra o Zamora domingo e o luns volvemos a facer outra vez para ir a Ibiza. E despois no día a día, pues, na casa prácticamente todo o tempo. É dicir, ali temos
todo o protocolo que nos marcan, que o club adaptou, se supoño que habrá axudas de por parte da Federación, AFE, etc. Nós despois, pois, na casiña, a maioría. Hasta ahora estamos sin ningún caso, xa desde o playoff, bueno, pues nese aspecto está saindo todo bastante ben. Exigencia, Antón, o que decía ahora, ¿no? Sempre se pon profesionales, semiprofesionales, ahora mismo a exigencia é de vivir por para o fútbol como se estuvera nese caso, como se estuvera en primeira división con esa exigencia. Prácticamente sí, prácticamente esa exigencia. Sobre todo porque tens que ter cuidado con todo o que faz, ¿no? Con quen te rodeas, con quen estás. Bueno, a mascarilla, como todo o mundo, pois, prioritaria. E a distancia tamén, ¿no? En ese sentido, pois, a verdade é que faise raro, pero como a todos os cidadanos, ¿no? Levamos a, pois, casi un ano con esta experiencia negativa, pero que, bueno, por sorte, como dicen a outra vez que estiven con vos, pois podemos facer o que máis nos gusta, que é xogar o fútbol. Pode estar xente ao noso redor, aínda que sexan poucos, pois pode haber afección. E nos adestramentos somos uns aventasados porque podemos facer o noso traballo sen mascarilla, non? Eso é algo que celebro a día de hoxe porque a verdade é que é un suplicio todo o que estamos vivindo todos, e sobre todo a mascarilla eu o levo moi mal. Uh-huh. A Manuel quería preguntarlle un pouco mellor, non é por facer así un agravio, porque ao final todos os equipos tedes obxectivos, non? Pero o Pontevedra sí que aí quizás se pareza máis ao Depor no tema da aposta de un proxecto super ambicioso no que fanse fichajes de moito nivel poñendo gatos. Nos aquí escoitamos moitas veces decir a Fernando Vázquez de é moi importante non contagiarse, moi importante cumplir as normas, obviamente primeiro pola salud, pero sobre todo tamén para que xogándose tanto, non, estando apostando tanto por un proxecto ambicioso, no caso do Depor e no caso do Pontevedra, que se trunque un partido clave ou así por uns contagios, por unha irresponsabilidade. Eu non sei se vos fixeron moito moito fincapé neso, mano. Sí, sí, toda a semana, sobre todo, bueno, é verdade que sobre todo no comezo, porque aínda estamos como desacostumbrados ou non. Evidentemente, acostumbrarse a isto é imposible, pero sí que no comezo tiñamos moitos pues, recordatorios de non facer isto, non facer outro, non ver, pues eso, non relacionarse con moito número de xente. Ao final, é verdade que, pues eso, cada un ten o seu caso, a mellor vive con xente que traballa, evidentemente non ten que pues, estar con máis xente, pero sí que non existiron moito, dicíndonos dun principio de que, evidentemente, non é imposible collelo, pero sí, polo menos, tratar de facer o mellor posible para por lo menos eso, para que por la nosa parte pois podamos estar todos para competir, porque desde un comezo, sobre todo Jesús, nos decía que este ano iba a ser unha lesión máis e que temos que ter cuidado. O tema do parón, agora mesmo, como levades? Quero dicir, porque é case tres semanas, un mes de parón, por exemplo, no tema do Deportivo, hai moi poucos xogadores agora mesmo. A vos que vos parece o tema de parar así a competición durante tantas semanas, sobre todo porque perdes un pouco o ritmo, se non tes partidos da Copa do Rei, é todavía un pouquinho máis difícil. Como vedes vos, Robert? Bueno, eu no noso caso creo que en parte veo-nos ben porque tiñamos algunha xente tocada, pero en parte veo-nos mal porque o equipo estaba nun momento moi bo de rendimento. Nós ahora mesmo estamos todos adestrando, pois mañá temos un partido en Ribadeo, temos o Ema Cuervo contra o Viveiro, tiñamos o sábado tamén un triangular que íbamos a xogar tamén contra o Coruxo e o Estradense, que está aí no aire, porque no Estradense parece ser que hai algún caso, ou bueno, que pode ser que haxa, non sei se ten que confirmar. Entón, bueno, pois eso, eu creo que o corpo técnico está intentando eso, que compitamos para seguir mantendo esa línea hasta a seguinte semana que vamos a Salamanca. Entendo que o parón, pois, o mellor era necesario porque se prevía que podía haber partidos suspendidos, que no noso grupo, bueno, non pasou, pero, bueno, vemos que en outros sí, podría ser en calquera, non? Entón, bueno, córtanos un pouquinho esa dinámica, pero a organización é así e tampouco lle podemos dar moitas máis voltas. Fala de dinámica, Robert, imagino que
todo de que non quería cortar dinámica, Robert, pero, por exemplo, no caso de Uxío, que o volvemos a ter. Escoitas, Uxío? Sí, escoito ben. Vale. Decía que Robert decía que o parón era molesto pola dinámica boa, pero tampouco creo que axude moito cando estades nunha dinámica como a vosa no Salamanca, de normalmente o que decide sempre os xogadores é que queredes xogar o seguinte partido para salir de aí. Non sei nese caso se cando a racha é tan mala, preferíades seguir xogando ou polo menos ter un pouco de tempo para, non sei, reflexionarse, mirarse ao espello e decir, bueno, hai que remontar. A ver, a situación do Salamanca realmente na primeira volta é unha situación desastrosa, non? Porque sí que facemos, eu penso que un bo arranque de liga, dando cara a Riazor, gañando o partido contra Coruxo, sei que o que ben comentou antes Antón, que foi un partido un pouco raro porque decidiuse tamén por unhos errores arbitrais, e bueno, que non de todo foi unha vitoria xusta, pero sí que dábamos a cara e competíamos. A partir de aí, o equipo pasa a ser unha banda, non se fai ningún camiño, ninguna forma para reestruturarlo. Entón, o Nadal, este período vacacional, penso que para o que serviu para os xogadores é para coller un respiro, intentar sacar o millor de nós nestes intres e nesta segunda volta, pero bueno, que non vou a mentir, se o Compos pode pillar o Salamanca no peor momento, pois posiblemente sexa este. Así que, bueno, xa che digo, os que xoguen ou os que xoguemos no partido daremoslo todo, non vamos a poñelo fácil, non digo que colla o Compos e gañe seguro no Helmántico, porque xa sabedes que o fútbol é moi igualado, pero bueno, que o que ten medo, eu penso, de recibir o Compos que ven cunha trayectoria, unha dinámica moi boa, somos nós. A vos tampouco vos veu nada ben, non, Antón? Porque levabades unha dinámica mala, sobre todo no principio, parecida nesa liña como o Salamanca, non? Estaba vos costando abrir a lata esa do primeiro gol, Michel tuvo que facer aí varios cambios hasta dar un pouco coa tecla. Imagino que ese subidón de meterlle tres ao Pontevedra, pois que vos digan, bueno, pois agora ide de vacacións un mes, tampouco sentou moi ben. Sí, ademais que nestas alturas só íamos xogar 18 partidos, 19 partidos, e agora levamos 8 partidos, 9 co de Copa do Rei, non? É un pouco a nivel muscular, aínda que non son o máis indicado para falar deso, pois é un pouco coa sensación de que non era o momento idóneo para parar todo, non? Pero sí que é verdade que ao final pois sempre os paróns veñen ben para refrescar a cabeza, para refrescar as pernas e para coller un pouco de impulso para que as jornadas que quedan pois sexan a vida ou morte, non? Nese sentido, pois sí que a nosa mellor liña de xogo estaba vindo nos últimos partidos, sobre todo nos últimos tres fixemos 6 puntos, e que, bueno, a pesar de encaixar 4 goles en Ferrol, que fora da casa somos, como dixía eu, un pouco unha banda, temos que ser menos banda e intentar competir os partidos, pero sí que na casa estamos atopando o ritmo de xogo, o nivel, está custándolle os equipos pois sacar os puntos do Bao. Nese sentido, pois estamos contentos, pero hai moito que facer aínda. É que o tema que falabas de que agora mesmo só levamos 8 xornadas, a nosa sensación tamén é un pouco como que a competición todavía non comezou, que vai moi lenta. Que opinades deste formato de competición agora que xa levamos 8 xornadas? Xa é case a metade do que se vai xogar. Necesito saber a opinión dos profesionais deste formato, porque a nos, quen ideou isto, por favor, que, non sei, que xa está, que se retire. Que dispare. Mira, non se atreven, eh? Dalle, Manu, raja aí, que te vi con cara. No. Digo que dis moi lenta, pois eu vexo moi, moi rápida, que van oito partidos e parece que xa estamos, non sei, que está todo como para decidirse xa. Non, é que non parece, que é así. Este mes de xaneiro posiblemente parece estar todo tan igualado, porque ahora mismo
está todo en dos puntos o tres. Por un lado, sí que parece que eso, que no, no ha empezado pues, o que a, bueno, eso de la temporada, pero por otro lado, parece que abrimos los ojos, se va a ir media temporada fuera, que después entra a segunda fase, pero primero, o importante, a primera. Es muy extraño, pero por otra parte, para aficionados, pienso que es divertido, ¿verdad? Divertido. Ademais, a mí, eu teño falado con teño algún bo amigo no Compos que me decía, polo tema este de que vai todo moi rápido e de que é moi exigente pola igualdad, non? Outro día falábamos con Dani Souto que no outro grupo, entre os primeiros sete, creo que hai unha diferencia de tres puntos. Aquí, sacando unionistas aí, bueno, pero son cinco puntos. Eu falaba con algún bo amigo do Compos que me decía, sí, xogamos moi ben, pero estamos en puntos de descenso, prácticamente. Robert, o sea, como é ese de... Estades facendo unha gran temporada, equipo, podes decir que revelación, recién ascendido, facendo un fútbol moi moi vistoso, pero miras para atrás, está aí o lume. Totalmente, totalmente. Sí, a ver... E sí que é certo que só perdemos o primeiro partido. E despois, a partir de aí, bueno, pues fixamos vos partidos. A maneira na que os facemos pues, tamén nos reforza un pouco, porque ven sendo a liña que traíamos do ano pasado. Pero, ao final, tes varios empates e está todo aí. Calquer equipo que está un pouco por debaixo gana e xa está. Entón, bueno, eu, un pouco con relación ao que falabades antes, eu creo que nos sí que damos valor a todos os puntos, porque o noso objetivo, bueno, pues, é intentar manter a categoría e acabar o máis arriba posible, non? Creo que o formato de competición leva un pouco a que cada punto é vital, e leva un pouco a que os equipos non se excedan demasiado, é decir, máis ben que se garden un pouquiño. E creo que para o fútbol que se ve, pois ou para aficionado, pois que igual non é tan atractivo porque é todo como se fora o último tramo de competición. É dicir, agora mesmo quedan como cando se xoga todo nas últimas 10 xornadas. Non? Entón, creo que sí que leva un pouco a amarrar, para que me entendades, e ao final eso implica moitos empates, eso quer decir que estamos todos igualados, é dicir, ganas un partido, pegas un salto, pero a semana siguiente non ganas e volves a estar. Nos estamos contentos, pero sí que é certo que estamos a nada, entonces non queda outra que seguir. Sempre se di que é importante, sobre todo, non perder, non ir sumando, pero nesta maneira de afrontar a competición, por exemplo, un club como Coruxo, que leva moitos anos facendo as cousas moi ben, establecido xa na segunda B, non sei, Antón, como ves ese tema de un día estar peleando polo playoff, que te impidan seguir peleando polo playoff, vas botar unha siesta pola pandemia, volves, pois agora teño que pelear por non baixar a preferente ou a terceira. Non debe ser fácil asimilar tampouco. Polo tema este no, todo de competición, de que te atropella, non? Fácil non é, pero para estar no playoff temos que remar moitísimo. Pero bueno, sí que é verdade que gañas un partido, é o que decía Robert, non? Sí que espero que nesta segunda volta se rompa un poquinho a liga. Creo que vai algúns equipos van a ter que arriscar entre eles nós, porque non nos queda outra. O sea, o noso objetivo é claro, é deixar 4 equipos por debaixo de nós. Agora mesmo temos a 2. Ainda queda moito por remar, ainda que gañemos o último partido, que contra o Celta B, en caso de gañalo, non pillaríamos a ningún equipo, porque están o Compos e o Celta B a 4 puntos. Non? Nese sentido, pois, xa digo, aquí encadenar victorias e, sobre todo, non perder, porque o non perder, outro equipo suma os mesmos puntos que a ti e non te quita 3. Non? Nese sentido, pois, creo que a clave está aí. Nos xa perdimos o que tiñamos que perder, agora temos que sumar moitísimos puntos máis, temos un partido máis na casa nesta segunda volta, que é clave para nós, porque na casa estamos cómodos, e aí temos que ser máis fortes que nunca, non? No Bao teñen que pasar os equipos e sufrir, e intentar sacar os máximos puntos posibles sobre as victorias, e despois, sobre todo, algún partido fora da casa, pois, tentar sumar, porque é importantísimo, sobre todo por eso que dicía, non? Porque non sumas ti 3, pero tampouco suma o equipo contrario, segues mantendo esa distancia, segues estando aí
a cara dos equipos e a un partido ou dous. En ese sentido, pois creo que o romperse esta segunda volta, porque vai por a todos os equipos no seu lugar, pois creo que aí se vai a ver o que é esta liga de verdade, o atractivo da liga e o atractivo do formato. Pero sí concordo con vos que o formato é revirado e é un pouco difícil. Claro, porque no caso do Salamanca de Uxío, vos tedes que facer pleno agora mesmo, nos partidos que quedan. Sí, sí. A ver, teríamos que facer pleno, sí. Pero é moi complicado. A ver... Falando do tema do formato, quero... Entendes, non? Por onde... Ti cando rematas unha liga, en primeira, en segunda, ben, calquer categoría, o primeiro costalle gañar moito o cuarto pola cola. Por qué? Pois porque o cuarto pola cola xogase moito e o primeiro tamén se xoga moito, sabes? As cousas, pois, os nervios, todo pasa factura. Pois eu penso que esta liga é así. Desde o principio do ano, a todos os xogadores insistironos moito, non? Cada partido son 6 puntos, cada partido é un... É que, ao final, só des 10 nada máis, son duelos directos cada fin de semana, basicamente. O que decía Antón, sí. Non é os puntos que sumas ti, é os que deixan de sumar eles, eso nunha liga de 20, claro. Pois o mellor non o ves tanto, pero nunha liga de 10... Claro. Pois se gañas ti, empatan todos do grupo, pois gañas moitos máis puntos que dous, sabes? Gañas, pois, 4 puntos, porque todo acaba antes. Pero sí que esa, pois, ese nervio, esa preparación que ten que ter o xogador de fútbol, estáse vendo que hai pois, xente que o administra mellor, hai xente que sabe afrontar un partido con a capacidade de pues mira, como Pontevedra contra o Salamanca, ¿no? Que alí en pasarón, tiveron o balón entre comillas, tiveron as súas opcións na primeira parte e na segunda, pero non se volveron locos, non estuparon o balón, seguiron xogando seu, ao final no 88, creo que foi, non Roma. No 88, pois meteron sí, claro, sí. O 1-0 e xa está. Eso é administrar un partido de fútbol, tamén o vemos pois no Compostela, que calcula e eleva moi ben o tempo do partido, non se volve loco, eles saben que teñen o balón, e de repente corre Miki ou Baleat, o que diga, ou Abelenda, Baleat tamén corre, pero Abelenda... e Abelenda... claro, e mátate nunha contra, sabes? Cando eles atraente, fan un partido cómodo, que previsiblemente pois non fan dano, pois mira... Cada quen ten as súas armas. Neste caso, pois, non podo decir que non. E o Salamanca temos, pois, de momento non se viu nada do Salamanca. Por eso, pois, quédanos moito traballo. Sobre todo, eu non falo nin dun bloque, nin dun equipo. Falo pois, personalmente de min, sabes? Son dianteiro, levo 0 goles, non todos os minutos que me gustaría xogar. Algo falla. Sabes, non hai que mirar solamente polo bloque, pois personalmente tampouco está seguindo un bo ano. Uh-huh. Vamos a falar un pouco do grupo, tades aquí 4 representantes dos 10 equipos que hai. Gustaríame que cada un me dixera o que máis lle está sorprendendo, non? Por exemplo, a min falaba ahora sí, non? A min o Salamanca a priori, máis alá do descoñecemento que puidéramos ter desde aquí, o Salamanca a priori partía ca idea de pelear por estar arriba. Falamos do Compos como equipo revelación. Manu, ti deste subgrupo está sendo máis ou menos como pensabas ou hai algo que te estea sorprendendo? Non, a ver, Nunca coñece xogadores fora de Galicia, son horrorosos os nombres. A verdade é que pensaba que, neste caso, Unionistas iba a ser un equipo que iba a sufrir moitísimo, e pensaba que, de feito, que iba a ser pues, un claro equipo para o descenso, e non é ahora para vaya de primeiro, sino pensei no canto xogou contra... A vos dobus que facer, aí, non? Pasarón. Sí. Pois iba a decir que canto xogou contra en Pasarón, vi un equipo que competía, pero eran moi xóvenes, pero competían como un equipo totalmente feito e sorprendeu-me moito. É verdad que, aínda que eu non puden ir, os meus compañeiros falan tamén moi ben do Zamora. Eu vino na televisión e sí que é verdad que nos costou, pero é verdad que quedaron un xogador menos, pero personalmente o Unionistas é o equipo que máis me sorprendeu, porque sinceramente a mí o Compostela non me sorprende que siga xogando ao mesmo. Tiña claro que iba a xogar ao mesmo e... están a facer, pois, eso, como sempre. Así que
o equipo como de sorpresa para min é o Unionistas, e repito, non é pola clasificación, senón polo meu partido contra eles. Quen dispara ahora? Dalle, Robert. Dolle. Bueno, a ver, eu coincido con Romain, amigo, que este Unionistas ahora mismo aí sorpréndeme. A priori, porque todos pensábamos seguramente que iba a ser un equipo que iba a estar pola mitad ou peleando para salvarse. Na primeira xornada fomos alá e foron os que nos ganaron. Para mí fixaron un partido moi completo. Despois, métome xa en movida, porque, bueno, por eso estamos aquí. Igual que na xornada 2 que me chamastes para falar con vos, vos dixen que tranquilidade, que as cousas iban a chegar co Depor e tal, sorpréndeme un pouco que sigas sendo un equipo que plantea partidos tan planos. Vale, non... Respeto todas as maneiras cada no, tiene... aquí estamos no, para rezar, decir... nada de respeto, nada de respeto. Para iso trouxemos a Antón, Hay moitas maneiras de xogar ao fútbol, moitas. E realmente, por puntos e por tal, tampouco están mal, quer dizer... Non é que non funcione, pero non disfruto demasiado vendo esos partidos. Eu non sei se me explico. É dicir, non vexo cosas que me chamen a atención. Que nos vas dicir a nos. Robert, bueno. suéltate. Joder, explícome, non? Quer dicir, pensei... Mira, ten aquí a falta de evolución. Sí, exactamente. Eu pensei que iba a ser un equipo que ao principio lle estaba costando porque tiñan que compactarse, foi o que faláramos aquí. Pensei que depois iba a ser un equipo que iba aí a marcar as diferencias, igual que o Pontevedra, que eu creo que está facendo un temporal. E despois que me sorprende así que este o Salamanca aí abaixo, porque non esperaba, moitísimo. Eso tamén unha sorpresa. Tamén é o que os digo, non coñecía moitos xogadores, coñecía o Xío e pouco máis, pero bueno, sí que esperaba por club, por entidade, un pouquiño que fora un equipo un pouco máis... Bueno, estar arriba, peleando por arriba, ¿verdad? Eso era lo que pensaba. Por alusión, Xuxío, que además vinte con ganas de rajar e collerlle aí o testigo a Robert. Sí, a ver, sinceramente, cada vez doulle máis valor a que os xogadores coñecense dentro do campo, non? Vemos como Zamora, sen facer ningún fichaxe, está xogando moi ben, de feito, vin o último partido contra o Copos, plantexa o partido increíble. Volan, ¿eh? Faino... Zamora. Faino fenomenal, todo ben claro, xogadores que... Porque, mira, é unha anécdota. Hai bastantes xogadores de Salamanca que ascenderon con este Salamanca de terceira a segunda B e foron baixa automáticamente. Xa foron o Zamora e ascenderon de terceira a segunda B. E despois, pois, ves o Compos que facendo tres incorporacións que o teñen todo tan claro que se coñecen entre eles incluso, eu digo, a mí o Compos ano pasado, en terceira, non, eu decía, paso atrás, porque os dous anos anteriores a mí encantábame ver o Compos. E o ano pasado tampouco decía, que raro o Compos que non arranca, incluso eu cheguei a pensar, se non chega a ser polo tema da pandemia, non sei se gañarían a Liga, porque o Ourense veía moi forte, pero mira, ahora, este ano, segunda B, o que digo, tres incorporacións, encaixan fenomenal, e ao final sacan un proxecto que está sendo pois máis que chamativo. Evidentemente, o maior debacle do grupo é o Salamanca. Por todo, por presuposto, por nomes, ao final... Sí, eu, pois nada, eu salín de Galicia, apostei por vir aquí, pero é que os xogadores do plantel do Salamanca son de Primeira División de México, sabes? Son xente que, pois, que xogou na élite ali, que xogou finales de Libertadores ou as Copas da Liga de México, sabes? Que estemos nesa situación, pois mira, antes o falábamos. Penso que o mellor xogador da categoría como calidade, bueno, alguno dirá, no, é Alex Ares, outro dirá, non, é Charles. Bueno, eu penso, sabes, que é Mora, un do meu equipo, que aparentemente pois, é un xogador de Peñas, pero que é espectacular, sabes? E sen embargo, pois, aí estamos. Tres puntos, gañamos de Coruxo, dimos lástima outras sete xornadas e bueno, agora intentar aí a... Xa lle dixen antes a Baleato, darlle polo menos se palmamos contra o Compostela no Almántico, darlles aí a Casas unha, a Baleato outra, Antas tres, o que podamos facer. É que volvan quentes, sí, señor. Claro, claro. Nada, 0-1, pero bueno.
levar unha tixera de Atlas. Marcha en quente. Sí, señor. Eu falaba desde do Zamora. Foi o último equipo que vim, porque non vira casi nada. Vino no último partido contra o Compos. Sí que me dou esa sensación. Ademais, un planteamento parecido un pouco ao que fai o Pontevedra. Non sei se estades de acordo, non? Con 4 xogadores moi marcados de ataque, moi rápidos, que non lle interesa moito ter o balón no centro do campo, non? E lo que lle interesa é atacar. Rouban o balón e van a por ti. Antón, vos xogaches contra eles xa, non? Sí, non sei que sensación te deixaron. É un equipo que no primeiro tempo apretate moi, moi arriba, intenta facer un xogo moi físico e se no primeiro tempo se te pon por diante, pois é moi difícil de facerlle dano. No segundo sí que fai un bloque máis baixinho e, bueno, aí sí que podes... nos tivemos ocasións no segundo tempo contra eles moi claras, a verdade é que o partido non era para perder 0-1, para un empate, seguramente, pero ao final sí que é un equipo solvente e que, ademais, en cada xornada parece que vai a máis. Non? A mí é un equipo que me gusta bastante. Despois, o Pontevedra parece o equipo máis solvente do grupo. Non? Por solvencia, o Pontevedra... Pero ahora ya no, sí que... ahora ya no, ahora falta el Manolo. Lo van a notar, el Manolo, ya veréis. Ahora creo que no noso partido faltaban Romay e Charles, claro. Son dúas baixas que para min son medio equipo, non? En ese sentido, pois creo que aí perden moitísimo e creo que sobre todo fora da casa van a sufrir bastante. E despois para mí o equipo relación non é unionista, é o Compos, porque facer o que estaba facendo na terceira no grupo de segunda vez que nos tocou, que é dificilísimo, e facelo con tanta enerxía, con tanta vistosidade e con puntos e con resultados, só perdeu un partido, ainda que non gañara outros tantos porque empatou, creo que o equipo revelación, sen dúbida, non? O Unionistas, pois sí que o esperaba como un equipo para estar abaixo, pero sí que é verdade que xa o ano pasado en segunda vez xogaba o mesmo, e parece que esa forma de xogar neste grupo, pois sí que vai ben, o sea que en ese sentido pois sorprendeu-me que este tan arriba, pero queda moita liga por xogar e creo que hai equipos superiores a eles. Manu, hai preocupación en Pasarón. Eu creo que tu vechedes ese baixón como o Depor, non? Perdechedes na mesma jornada, vos ademais salindo goleados aí en Coruxo. Eu creo que a vos sí que a Copa, ao contrario que o Depor, sí que serviu pa levantar a moral, ¿no? Ao final, ganarlle un equipo de segunda división, supoño que deixaría un mellor sabor de boca, pero non sei se hai eso, certa preocupación, unha pola túa lesión. Dame a sensación de que tampouco é que teñades unha plantilla moi larga, non? Tedes un equipazo, a mí parece que tedes un equipazo, dous ou tres xogadores de refresco que poden manter ese nivel, pero que despois igual sí que se vos pode notar, non sei se tedes un pouco de preocupación. A Charles aínda lle queda outro partido polo tema da sanción, non sei como estades vivindo ou como vivíchedes este parón aí. Bueno, sí, o primeiro é que o partido de Copa foi aire, porque fixemos seguramente un partido, dos partidos máis, non sei, máis completos da temporada contra un segunda división. E a preocupación non é máis alá de que ahora mismo pois sí que estamos moi xustos efectivos. Adrián Cruz está para falta de un par de meses ou mellor para volver a xogar. Eu claro, xa non vou volver xa no que ven. Charles ainda falta partido. É verdade que eu estaba moi contento. Penso que temos un equipo, pois a verdade que de moito nivel. Pero sí que por outra parte ahora mesmo estamos un pouco xustos de personas. Pero bueno, eu penso que os que están suman. Estou seguro incluso que virán, pois eso, un dous xogadores que fan falta, non por calidad, que o que veña, sí, por sumar corpos. Que veña ser un Cabaitel, pero ademais é que a posición que máis reforzada tiñamos, que era os mediocentros, que éramos 4, pois ahora están 2, ademais un pouco do mesmo perfil. Entón, pois bueno, esa é a preocupación, entre comillas, pero creo que en general estamos contentos coa temporada, aínda que, como decía outro día, o último día que estuve con vos, ganas, bueno, neste caso perdimos co Coruxo, pero ganas, e miras para atrás, estás a 3 puntos do descenso. Entón, pois, a preocupación máis ben é esa. Uh-huh. Bueno, e agora se falamos un pouquiño do Depor, que creo que a xente aquí tamén quere o que dicíamos antes, o tema de un pouco de sangre. Aquí en Coruña hai, pese a que parecía que non,
hai división co tema do entrenador. Con Fernando Vázquez hai xente que está deseando que o voten, hai xente que bueno, que non. Entonces, para vos o Deportivo o encadrades no tema de decepción ou como vedes o que queda de temporada co que habéis visto hasta agora do Deportivo? A ver quen se atreve. Roberto xa rajou, Roberto xa se rajou antes. Empeza vos. Eu non teño problema. Que empece o Vigués, que empece o Vigués. No, é que é o que iba a decir. A min con tal de que non opina Antón, porque é o que dalle igual o tema, sabes? É que é así, el vende de gozala fai 15 días. No, a ver, o Deportivo, todos temos que ser conscientes de que cando Pontevedra, o Coruxo, o Compos, o Salamanca xoga contra o Depor, está xogando contra o Depor e non se plantexa o mesmo partido. É certo que o que vemos o Depor e os que somos do Depor e temos amigos aí, pois queremos que gañen 3-0, que xoguen ben, que ver como se humilla un equipo na segunda B, e eso non é a segunda B. É certo que podes plantexar un partido de ter o balón e de facer moitas máis cousas. Pero a todos nos custa pois adaptarnos ás novas condicións, que recordo que non son xogadores da segunda B, que son xogadores que xogaron incluso en primeira e son levados á segunda B, costa pois adaptarse. E sobre todo pois que crees que che diga que gañan ao Celta B o Depor Riazor, pois claro que é unha decepción, pero é unha decepción. Pero non penso que o plantexamento de Fernando Vázquez sexa, a ver, vamos darlle o balón aos cativos. De feito, ao primeiro gol, pois estaba facendo un bo partido Deportivo. Sí, eu non era tanto polo resultado. Falaba antes, Robert, de que sigue vendo un equipo un pouco plano. Aquí en Coruña falase moito tamén de que o equipo non evolucionou nada. Non sei se podíachedes ver un pouco os últimos partidos. Eu creo que o Depor, desde o partido, por exemplo, contra o Racing de Ferrol, no que se criticou moito que non tirase a porta, iba ganando no minuto 5, o Racing non atacaba. Pa que carallo queres tirar a porta? Non sei, a min, tanto contra o Racing na casa como contra o Pontevedra en Pasarón, aínda con problemas, porque o Pontevedra contraataca moi ben. E incluso no Celta B, contra o Celta B nesa primeira parte, eu sí que estaba vendo un Depor que sí que lle costaba crear ocasións, pero polo menos máis cómodo co balón, non? Máis facilidade para levar o balón a campo contrario, que, por exemplo, Antón, no, contra vos creaxedes poucas ocasións, pero o Depor tamén, o sea, costaballe moito generar. Eu creo que houve unha certa evolución. A sensación que teño eu é que tenta ter o control do partido durante os 90 minutos, en segunda vez eso é imposible, eso primeiro. Despois, cando un equipo lle plantexa un bloque un pouco máis baixo, é verdade que por calidade tense que impoñer, pero non está pasando, non está xerando esas ocasións. En ese sentido coincido con Robert, ¿no? Parece un equipo un poco plano, parece un equipo que quiere tener el control del partido, pero sin arriesgar. Bueno, falta un poco de demostración de que sí que tenga esa capacidad de, por plantel, de ser superior a los equipos rivales. Está claro que el que di Uxío, pues, de que todos los equipos íbamos a Riazor o jugamos contra el Depor, planteando un partido único, non? Que ten que sair o partido perfecto, que é o Depor, que tens que lle gañar ou roubar puntos, e que se faz iso, pois estás preparado para afrontar os demais partidos. En ese sentido, mollome sen problema, con todos os respetos do mundo, creo que o primeiro que se ten que dar conta que está na segunda B o adestrador, Fernando Vázquez. Non? Polo que fala nas rolas de prensa, polo que se di aí, parece que non está un pouco no sitio adecuado, no momento adecuado, non? Parece que está vivindo algo que é temporal, e cuidado, porque temporal pode ser ou non pode ser. En ese sentido, pois creo que sí que teñen que apretar na segunda volta, porque por plantel e por capacidade teñen para quedar primeiros, o digo con todos os respetos hacia Unionistas e Pontevedra, que están aí pelexando polo primeiro posto. Creo que o plantel, o mellor plantel, por soldo, por todo o Depor, pero sí que teñen que apretar, porque nese ritmo de xogo e co que están facendo agora, nesa marcha, non lles chega. O sea, a sensación desde fora é que o Deportivo ou o entrenador está pecando un pouco de soberbia, entón, porque parece que estamos na segunda vez de paso. Para min sí. Claro, é que a nosa sensación, cando falamos con él, co tema da presión adelantada, nos aquí decíamos, en tema de que a presión adelantada, e falamos con varios de vos,
é difícil de facer, porque o equipo ten que estar perfecto. O sea, o tema da presión adelantada é que todos teñen que facer o mesmo, e non se fai. Entón, o Deportivo xoga rombo e demais. Pero a sensación que aquí nos daba, que nos decía Fernando, era que él buscaba excelencia, que él quería excelencia e demais. Entón, a mí, personalmente, non sei, Lema, se ti estás de acordo, porque levamos moitas roldas de prensa, non creo que sexa tanto soberbia como ese tema de que somos o Deportivo, hai que gañar, e aparte, os teño aquí un tema apuntado tamén para preguntarvos, pero non sei se como vai ser que desde aquí, desde a Coruña, falaron do tema de Segunda División B como baixar o barro. E hoy houve moita xente que molesta esa expresión de baixar o barro, porque non é así, ¿no? Entonces, é un pouco igual a mezcla desa soberbia o tema de Segunda B, barro, non sei. Como... Non sei se o que falaba tanto Antón era soberbia a palabra, que pode ser tamén, senón como que igual mira demasiado longo prazo. De Fernando está intentando preparar o equipo para abril sin preocuparse de novembro e decembro. De pasar por. É a sensación que teño. Ademais, os jogadores no campo son conscientes de que a ese ritmo non lles chega, porque eu acabar o partido contra o de por aí, falaba con Bergantiños e ella dicía, joder, se apretades, os levades a liga de calle. Pero claro, hai que apretar. Segunda vez, a excelencia non existe. A excelencia fai o compos e non lle dá para gañar os partidos. Pero o de por facer esa excelencia, ten que ter outro estilo de xogo. Non lle vale esa planicia que dicía Robert, non? Sobre todo por plantel, porque o plantel marca as diferenzas. En ese sentido, os xogadores son os primeiros que queren ascender o equipo a segunda división, non? Para o que estamos a facer, para quedar entre os tres primeiros, posiblemente lle chegue, pero o que ven despois é moito máis duro, non? Aí é onde teñen que subir tres marchas máis, polo menos, para chegar a conseguir esa excelencia e intentar ascender o equipo. Ti tamén notaches eso en Pasarón, Manu, que ti además puidáchelo ver desde fora, notaches quizá eso que o equipo vai co freno de man aínda, tal, de queremos sí, pero bueno, sin desprotegernos moito. Non, eu iba a decir que dixetes antes o da mellora, de que contra nós, contra o Ferrol, que empezaron a mellorar, e que eu tamén vin eses partidos, xusto non vin contra o Celta B, pero o resto chicos vin. É verdad que con balón parecía máis, pues, máis fluidos, bueno, defensivamente nunca pasan apuros, pero que eso é por calidad defensiva que teñen. Pero é verdad que é contra equipos que non, como a nós, que non é que nos caracterice ter o balón. Entón, claro, eles tenen aí e nós esperamos ao seu fallo ou a roubala. Penso que máis por aí que non que eles estén máis cómodos. É verdad que penso que é a mellor plantilla, sobre todo en número, porque todos son de unha calidad enorme, pero sí que creo que non están dando ese nivel que pretenden ou que teñen todos os xogadores. Non sei se é culpa de, non creo que sea culpa de Fernando Vázquez eso, máis alá de que él, pois, penso que é un entrenador bastante defensivo, incluso diría que para un Deportivo que debería de, entre comillas, abusar, que evidentemente non o vai facer, pois igual sí que é un pouco defensivo demais, pero penso que ao final ele está facendo o que quer, non encaixa e consegue facer goles, evidentemente con calidade individual que é o que é o único que están demostrando arriba hasta agora, é así. Gústame que Víctor, que aquí eu creo que tedes razón, pero tamén creo que a veces se sobrevalora a plantilla do Depor por nombres. Non sei se por sueldo tamén, pero eu creo que outro día falábamos aquí con Martín Castiñeira, ¿no? que decía, no sé, lanzaba a pregunta de quen creíamos que era a culpa de que os delanteros do Depor non levasen máis goles, se do sistema ou da forma de xogar ou do propio estado de forma dos delanteros. Eu creo que é unha cuestión individual de cada delantero, porque te posa sumar Miku. Veu pasero delantero do Depor, un tío que ven de primeira división hai anos e tal, xogou 145 minutos porque estuvo ou lesionado en baixa forma. Rui Costa, ao salir de Pasarón, que nos botamos as mans a cabeza, Fernando dixo que se estaba acercando ao seu peso a primeiros de diciembre. Bobí, non sei a sensación que vos dou a vos no partido, pero dá... Parece que a veces que lle falta algo, non? É que él mismo está peleado con sí mismo. Entonces, poste
a mirar a lista de nombres, sí, son é unha barbaridade de lista de nombres para a segunda división. Pero despois vemos un campo que son claro. Estudianteiros que calquera deles xogaría en todos os que estamos aquí xogaría, bueno, xusto no meu equipo, pois temos dous tanques arriba, vale, pero no resto de ti colles o que non xoga o Deportivo en unha posición que me dá igual, posiblemente xa titular no 95% do grupo. Eso é a miña opinión, pero que ainda eso é unha lousa tamén, porque tamén lle dá pues, esa presión de ter que gañar sempre. Bueno, estou seguro que iso afecta, seguro. Sí, aí sí que o tema da presión sí que quería ir con Uxío, que él estuvo aquí recentemente, sabe como vai o tema. Non sei se poidaches ver Uxío a segunda parte contra o Celta B. A min pareceme increíble que os mesmos 11 xogadores fagan esa primeira parte e esa segunda parte con 15 minutos de descanso de diferencia. Esa presión que eu sobre todo lle achaco a todo que se ven vivindo nos últimos anos, porque xusto Álex e Bóveda, que son os máis veteranos e os que máis viviron aquí, que cando falas de veteranos dís, home, un veterano é o que sabe controlar os nervios, xusto Álex e a Bóveda son os que máis parece atenazalos, vese que non son capaces de dar un pase a 5 metros, que non sei como ves desde fora, pero ademais co conocimiento pues de ter estado aí. Eu desde fora o vexo como unha situación de fútbol normal e corrente. Todos perdemos partidos ao descanso e saímos dicindo hai que gañar ou hai que tal, e sempre aparece un Antón de Vicente por detrás dicindo tranquilos, é moi largo, tal, ou non, Antón, eres de los que dá calma aí, seguro. Tranquilos, é moi largo, faltan 45 minutos. Pero na cabeza de algunos, yo, por exemplo, digo, no, hai que meter ya en el 47, en el 50 e en el 53, e remontar esto. Bueno, pues a lo que se encuentran muchas veces los jugadores del Deportivo, pues en esa situación se suma que hay gente en el campo, que eso viene mal cuando vas palmando contra el Celta B, ¿sabes? Que te digan zoquete o cojo, ¿sabes? Pues evidentemente no gusta y se suma que es el Celta B. A mí lo más preocupante no es el Celta B. A mí lo más preocupante me pareció el Teresa Herrera, que era contra un equipo de jugadores de regional y le hizo 6 ocasiones de gol al Deportivo, ¿sabes? Eso sí que es preocupante. Eres jugador del Deportivo de La Coruña, tienes que competir en cualquier partido porque tienes a 200.000 personas detrás, ¿sabes? Es que es así de simple. Si no sabes lo que es llevar a camiseta del Deport, pues no te mereces jugar en ese equipo. Y sí que es preocupante ver lo de la Copa del Rey. ¿La Copa? Sí, a Copa, é que a Copa foi por eso, é que a mí máis alá do resultado, unha das cousas que máis me preocupou foi eso, porque creo que todos vimos, a todos nos veu a cabeza, sobre todo neses segundos 45 minutos en a Copa, o partido contra o Extremadura, contra os juveniles do Extremadura, no que sabías que se ganabas te salvabas e non era no, é que, claro, por eso vos digo que moitas veces miras a plantilla, miras os nombres, pero Jorge, recuerda que ese partido empata, non sei, Cristian Santos 2-2, no 90, e con un empate, el Depor estaba en segunda. Claro, non tens nin a cabeza locos, fría. Fueron como locos, a ganar el partido. Pues hai igual un gritito de un Antón de Vicente ou de un, sabes, un veterano, decir, tranquilo, sabes, 2-2, non pasa nada, un punto es un punto, sabes. Pues eso, todo eso suma. Y el Depor lo que le está pasando es que le cuesta tener ideas y le cuesta afrontar los partidos pues de inicio a fin con la misma idea. Al final, estoy de acuerdo con lo que dijeron tanto Robert como Antón, un partido de fútbol hay muchísimas variantes, suceden muchísimas cosas y sí que quieres controlar el partido durante todo el rato, pero es imposible. Y tu idea pues te tendrás que adaptar poco a poco a lo que vaya surgiendo. Y eso sí que es, bueno, trabajo del míster y trabajo de los jugadores también. Vamos, que para hacer la tortilla siempre hay que romper ovos, ¿no? Nunca se fixe una tortilla sin arriesgar un poco. Bueno, vamos a ir acabando, se vos parece, para no entretenernos muchos más. Antes falábamos con Manu sobre expectativas no mercado. Quería que me contarades un poco... empeza ti se queres mesmo, Uxío, que además son desos que estades aí con máis necesidade. Imagino que é un ano moi complicado, vemos os problemas que está habendo en primeira e segunda división por temas económicos da pandemia. En segunda B, plantearse facer algún fichaje en enero de campanillas ou facer algunha revolución,
non sei se terá moita, moita cabida. Pois mira, aquí acabamos de rescindir a un porteiro que xogou 3 anos en primeira división, hoxe. Rescindimos tamén a un dianteiro que xogou 4 anos en primeira división de México. Rescindimos a un extremo sub-23 que xogou todas as categorías inferiores da selección de Uruguai. Así que de fichaxes, por exemplo, neste club non se plantexou nada, pero de baixas a van 3. A ver, van a tope, que quedan. Igual a próxima vez que me chamades, son xogador do Carnota ou algo así, en vez do Salamanca, sabes? Tal que como vai isto, pois nada, é de esperar calquer cousa. O sea, situación convulsa, non? En general, o sea, non só pola situación deportiva, que senón sempre, aquí sabemos tamén o que pasa, a situación deportiva tira polo resto, non? A nivel institucional. Sí, no, as cousas non salen, pero tampouco temos unha estrutura, un club moi xoven, toda a xente está en México. Bueno, que che vou a contar? O principio parecía que todas esas cousas que non pasaban nada, bueno, pues, ao final sí que repercuten. Para que falar máis? Simplemente, pois, intentar sacar os partidos adiante os que sexamos e punto. Robert, vos como tedes, antes de nada, eso sí, que temos aquí temos moitos fans da canteira, eu levaba tempo sin velo, pero quería que nos daras un pouco a opinión de primeira man de como está bicho, que te pregunto de como está bicho, pero tamén te exclamo de como está bicho, porque... Non sei, eu non sei, a ver, eu non sei se vos estuvechedes vendo estes anos, pero eu este rapaz que nin cando debutou, obviamente tiña 17 anos, pero un nivel para a segunda B, a min dá má sensación de que vai levitando polo campo. Sí, está moi ben, está increíble. Empezou tocado Sí, contratado por non xogar, de feito. Sí, sí, no, estuvo fastidiado, aparte un problema un pouco complicado aí nun pé que non se sabía moi ben, era un edema óseo, eso é lentísimo. Bueno, que o chaval estaba pasando mal, e nos estábamos esperando, basicamente, porque sabíamos o que nos pode dar. Non? Eu creo que é un xogador que para a categoría é un luxotelo, porque reúne unhas condicións que, sobre todo, para a nosa maneira de xogar, de fazer as cousas, nos vai increíble. Non? Bueno, un pouco con respecto ao que decías, eu creo que sempre foi ese xogador, é dicir, ti como xogador de fútbol tens que ter a sorte, digamos, de bater con un corpo técnico, con un xogador, sí, exactamente, con un contexto, non? Obviamente, non che van a xerar un contexto para ti específico, pero ti vas te poder adaptar mellor a uns ou a outros contextos. Eu creo que se el non chegou a este nivel ou non dou este nivel hasta ahora, foi seguramente porque non estaba mellor nun sitio que se aproveitara ao máximo as súas capacidades. Eu creo que aquí no Compos está cómodo, está con a confianza de todos, está rendindo ao nivel que ten ele, simplemente. Uh-huh. De mercado, esperades algo, algún regaliño? Ou... Pois mira, a verdade é que non sei. Nós temos as fichas completas, é dicir, nós ahora mismo, maiores de 23, non poderíamos fichar se non hai ninguna baixa. Entonces, se aparece algo sub-23, ao mellor o club se plantea, si a non ser que algún xogador decida por situación ou que sea, pois marchar, que eu sepa, non hai nada aberto. Sí que Link, que Casti, bueno, director deportivo, dixo eso, que si había alguna baixa, pois que plantearían alguna posición de ataque, bueno, pues, non sei si vai a pasar ou non, pero por ahora, hasta o momento, non hai fichas, así que por ahora todo parado. E vos polo Bao, Antón, ides fichar a Alfon para cando toque controlar por na segunda volta ou? Está difícil, polo de agora está difícil. Hai unha baixa, que un sub-23, que Torrado, que fichou polo Polvorín. Posiblemente esa posición intenta reforzada con outro sub-23 porque non temos fichas para maiores de 23. E, bueno, tamén depende un pouco das baixas, non? Como Compos. Polo de agora vai estar difícil que fichemos algo porque ninguén quere sair ou ninguén pretende sair e somos un club humilde en ese sentido, é difícil que por uso de baixas en no mes de xaneiro, non? E bueno, os que estemos somos os que temos que acabar a liga na mellor posición posible, os que loitemos por conseguir
ese objetivo que nos pusemos de deixar 4 equipos por debaixo. Sí, o Depor tamén lle vai costar, diz de club humilde, ao final as plantillas en segunda vez son cortas porque tes esas 16 fichas senior. Claro, no Depor, por exemplo, fixo esforzo con contratos largos para poder aspirar a xogadores de superior categoría, como dicíades, e agora calquera te di alguén, no, mira, que te vamos rescindir un ano e medio de contrato. Pues, entonces así está o tema. Eu creo que levamos facendo así apostas estes días falando de mercado, eu non creo que se mova moito en segunda vez en xeral, aunque vin que, sobre todo pola zona Anuncia, la Anuncia fichou a Aarón Ñíguez, que, bueno, non sei como estará... No sé cómo estará Aarón, después hubo algún movimiento más, pero bueno, no sé cómo estará esto. Víctor, que acabamos ahí con una de apuestas. Para nosotros el clásico de acabar los programas es hacer una porra y no os vais a librar, con lo cual queremos hacer una porra del ascenso. O sea, ¿qué tres, o sea, quiénes se van a meter en el ascenso? Podéis proponer 4 si queréis, por eso dejar un abanico más amplio. Así que ahí os lo dejo, empezad quien queráis y esto se apunta, ¿eh? O sea, llevamos un control estricto de las apuestas aquí a nivel porra. Venga, ¿quién empieza? ¿Quiénes ascienden? Empiezo yo, os tres primeiros. Damos vos opción de 4, pero os tres primeiros. Vale, pues eu como preguntei, vos ser o último en contestar. Venga, Romay, que llevas mucho rato callado. Pues bueno, yo pienso que, bueno, diría o Deportivo, o Pontevedra, que o tercero, no sé ni qué decir, porque puede ser o Ferrol, Unionistas, Compostela, que hay muchos, pero no sé. Yo diría, pues, o digo Ferrol, que pienso que ten que también pues eso, avanzar. Penso que vai ir para adiante o Ferrol. Venga. Siguiente. Voy. Venga. Bella. Venga. Pues yo creo que el Depor va a ganar la Liga y va a ascender, además, increíble. Golazo. Cuando dices va a ganar la Liga, lloro, ¿sabes? Me acuerdo del 2000 y lloro. Todo. Y Racing de Ferrol va a entrar. Tengo la duda de Pontevedra, y no es coña, no es porque esté aquí Manolo, ¿sabes? Es que creo que es una baja que van a notar. Y sí que tienen buenos jugadores, pero tengo la duda de si van a aguantar. Porque, bueno, han ganado muchos partidos, pero 3-0 en Coruxo, uff. Ojo, ¿sabes? Que no es fácil de asimilar. Voy a poner al Pontevedra, pero confío en el compost de Robert. Que... Te meto al compost de cuarto... Sí, es que además a mí me cayó, pero vamos, como un bofetón lo del compo, ¿sabes? Porque los tres primeros partidos yo dije, uff, el compo no se adaptará bien a segunda vez. ¡Pa! ¡Hala! ¡Cállate, pringado! Dale, Antón. Venga, Pontevedra, Ferrol y Depor. Por ese orden. Alguien lo eche ya del programa, ¿no? Bueno, podía meter o Celta, ¿ve? Ahí. Sí, o sea, sí. Eso que casi ningún confía en Unionistas, pese a ir arriba, ¿crees que va a caer? Non falamos casi nada no programa. Si queredes facer algún apunte rápido sobre o Racing, que falamos tamén eso, a decepción que supón o Depor, o Racing ao final aí con esa goleada quitou un pouco de dudas, pero bueno, por o proxecto que era tamén de traer esos xogadores de fora e tal, tamén lle está costando arrancar, non sei como viches. Yo bien. Vai para arriba 100%, son moi bons jugadores. E tienen aí a José, a David, que son gente que te garantiza al final os goles en a categoría. El Racing yo creo que no va a tener problema. A ver, y lo de Unionistas, yo como jugador de Salamanca os voy a decir que vamos a quedar por encima de ellos, ¿sabes? Pero es que tampoco me convencieron ningún partido que les vi. Tienen buenos jugadores y están bien trabajados. No, muy sólidos, ¿no? Sobre todo. O sea, ningún otro programa que... ¿Perdón? Que muy sólidos, ¿no? O sea, 4 partidos sin encaixar. Da igual, más allá de que ganaran. ¿Sabes?
Yo tengo que decir que unionistas van para abajo, como animales. Ven, compramos. Editamos esto. Pero, Robert, vos a lo empatache desde... Eso que empezaste desperdiendo y tal, acabaste desempatando, por lo que bien ainda os meteche desatrás un poco al final, ¿no? Un menos, ¿tabas? O Racing, dis. Mm-hmm. Sí, también después expulsaron a Álex López ahí faltando 10 minutos o 15. Bueno, también nos dio un poquillo de más de control. Pasa que, bueno, es un equipo que se atopan muy, muy cómodos también defendiendo, no sé, o campo, porque a contra son brutales. Yo creo que va a ser un dos equipos que en la segunda vuelta sí que va a dar un paso adelante, porque ahí sí que yo creo que va a haber más adaptación de algunos jugadores, se van a tener clarísimo los puntos fuertes, ya no especulan con qué hacer. Yo creo que sí que va a ser un equipo que va a quedar entre los primeros. Entonces voy a decir los otros dos, que creo que van a quedar entre los primeros. Es verdad que quedabas ahí. Claro, voy a decir por orden. Yo creo que va a quedar primero Depor, segundo o Pontevedra, el tercero Ferrol. Ese es el orden que yo creo. No, no te mueves nada. No, creo que va a ser así. Ojalá esto que... Vaya a poner... Nada, esto que vamos a hacer es ponerlo en bucle, esta porra, vamos a poner en bucle a afición todo de Depor para que se animen un poco en Navidad, a ver, que están todos decaídos, pero... Y a Fernando Vázquez, para que se lo crea. Se va a mandar ahora también. Pues bueno, con esto, 1:06 de programa, ahora que recuperamos a Antón para despedirvos a todos, vamos a ir cerrando. Moitísimas gracias aos catro. Cando se nos ocurrió isto, non pensábamos que puidera salir mínimamente decente, non por vos, que iso estaba fora de toda dúda, pero polos problemas técnicos. E bueno, creo que aguantamos con dignidade. Pouco máis, non sei se queredes decir algo para antes de despedirvos. Pues nada, bueno, moitas gracias e cando queirades. Era iso. Moitas gracias por contar con nós para este tipo de cousas, que sempre está ben falar de fútbol con xente de fútbol e para cando queirades. Pois eso, moitísimas gracias. Dime, Uxío. Mandar a Romy, joder, que se cuide mucho, que mucho ánimo na recuperación, ya se lo dije por privado, pero que espero meter un gol este año, sabes, que igual no lo meto, pero espero meter un gol. Como me diste tu camiseta en el partido, tío, lo voy a sacar sea donde sea y te lo voy a dedicar, que la verdad es que eres un crack, tío. En breve ya lo veo, estoy seguro. No jodas. Pero no contra nosotros. No, que no sea, hombre, no, que no sea para semana que ven ni para dentro de dos. O sea, espérate un poquillo que Manuel está en recuperación ahí unos meses. Si me lo dedicas jugando el juego de Pontevedra, ¿qué hacer? Nada, da igual, eso dame igual, pero o día do Compus, os goles é o de menos. Eu o que vou facer é xogar para darlle un palo a Robert. Xa está. Podes dedicarlle a Manu unha patada a Robert. Oh, tamén está ben, sí. Sería precioso. Non hai nada bo que dedicar aquí, como é o tema. Escoita, sería o máis triste xa o caer o escalón máis baixo, o dianteiro dun equipo dedicando pao, sabes, ao medio centro. Pero bueno, dedicándole la roja, sabes, en plan, la expulsión va por ti. Pues nada, eso. Gracias a todos, incluso a Antón también, gracias por vir aquí recordarnos que somos muy pobriños, pero bueno, que es un placer contar con vos siempre, a disponibilidad para facer este tipo de tolemias, e que, bueno, na segunda volta igual vos facemos o vacío falando con algún compañeiro voso, pero, bueno, que sepades que vai ser solo temporal. Que sepades a intención é seguir falando con vos sempre que nos deixedes. Vale, rapaces? Muy bien. Gracias. Boas noites. Pois, unha aperta. Pois nada, aquí vamos despedindo xa os protagonistas. Aquí quedamos nós para facer outra hora de programa, ao mellor, non, Víctor? Despedindo, así, pero bueno. Creo que quedou ben, non? O que? Sí, yo lo único que iba a pedir es que para el 2021 pueda hacer esto en persona. O sea, me encantaría tener una mesa redonda de verdad con estos cuatro.
Por eso es una maravilla. O sea, aparte, no necesitas preguntar mucho. ¿Cómo se nota ahora sí hay ojo, ¿eh? Pero 29 de diciembre, que non é unha broma, o sea, pedimos yo atraco este a semana pasada, non houbo un bueno, a ver como me ven, a ver no, como... Cando. Así é unha maravilla. No, dá gusto. Aparte, es eso, o sea, es lo que decíamos siempre, ¿no? Es hablar de fútbol y tal, con, sí. Bueno, hasta con gente de otros equipos que sabes, que no, pero es verdad, o sea, no tendría por qué venir. ¿Sabes? Hay gente que no tendría por qué decir en plan, venga, me da igual de vuestro rollo. Y mola muchísimo por eso, justo, porque lo que se busca es esto y es una maravilla. O sea, yo es que estoy encantado, la verdad. Es que, mira, estaban diciendo esto, que es buena esta, que apenas tendré a perder ese tipo de programa. Ah, pero no, olvidade, pues esto ya queda, ¿eh? Esto ya queda, o sea... Les vamos a llamar siempre. Por moito que ascendamos, vamos ter... Además, como rajan, así non rajamos nós. Sabes, traemos a eles que rajan... E cando se retiren, columnistas. Si isto já non se pode ir. Exactamente. Así que nada, bueno, antes de despedir, isto sí que é a despedida de 2020, pero, Víctor, teníamos sorteo por aí, non? Sí. Además, nos que xa dixemos de mascarilla e camisetas. Sí, mascarilla e camisetas va a haber sorteo. E, aparte, tenemos dos entradas dobles para la Copa del Rey. Los que tenéis como recompensa sorteo a entradas, revisad vuestro inbox, vuestro mail de Patreon, porque tenéis allí para apuntaros. No me acuerdo qué día puse para hacer el sorteo. Creo que puse el día 2 o algo así. Así que, nada, estad atentos porque eso, os tenéis que apuntar. Y nada, dos entraditas dobles para ver a Lucas Pérez. Maravilloso, si todo el mundo a ver, dice, a Lucas Pérez y a José Lu. Ay, que se vaya al 2020. Sí, que el 2021 va a ser mejor, empezando contra el Alavés. En fin. Bueno, pois eso, que sepades, mirade aí, chequeade o vosso inbox, que xa falamos nós tamén. E o resto de sorteos, acordaos, mascarilla hasta el 31, lo sacaremos a principios de enero e en breve sacaremos el de las camisetiños, que por cierto, os recuerdo a todos los que estáis aquí, seguimos con el 2x1 en Dale D hasta Reyes, aprovechadlo, hacedme caso, que esto es una vez en la vida. Gastad, pues... Xa sabedes, chavales, e ahora sí que isto é a despedida de 2020, pero bueno, non vos preocupedes porque o lunes faremos a balón parado previa de Copa, non? Unha mezcla todo aí, unha caldeirada como programa de primeiro de ano, pero... Ropa vieja, exactamente, as obras da noite vella, pero eso, cuidadevos, como xa vos dixemos onte, se ides á casa dos vosos maiores, poñede mascarilla, abride as ventanas, a poder ser non vos tiredes por elas, pero bueno, que andade con xeito que vamos segundos, joder. Exacto, andade con xeito que estamos chegando ao final, pero aínda queda eso. Cuidadevos moito, creo que isto é todo. Despedimos. Xa, Fer, pincha vídeo, fora. Bueno, pues ahora salgo yo a decir feliz año a todos y gracias por estar ahí. Venga, chao.